Unha trifulca de tráfico en Aguiño rematou esta mañá con 3 persoas trasladadas ao hospital do Barbanza. Os feitos producíronse arredor do mediodía e un dos vehículos implicados acabou sen cristais. A trifulca produciuse entre os ocupantes de 2 vehículos por causas que aínda non trascenderon. Nun dos coches viaxaban un mozo de 23 anos e unha moza de 18, mentres que no outro había outro ocupante novo. A situación acabou derivando nun enfrontamento que deixou importantes danos nun dos coches, que quedou sen cristais. As 3 persoas implicadas precisaron asistencia sanitaria e foron trasladadas ao Hospital do Barbanza, aínda que as feridas serían aparentemente de carácter leve. Ata o lugar desprazáronse efectivos da Policía Nacional e da Policía Local, ademais do CAEM de Ribeira e unha ambulancia do 061. Os servizos de emerxencia atenderon aos implicados mentres os axentes se facían cargo da situación. Polo momento non trascenderon as circunstancias que deron orixe á discusión nin se coñece con exactitude como se produciu o enfrontamento.